estamos moi mal acostumbrados a exixir, case exixir, non? Gratuidade en todo o que temos na internet, non? Estamos feitos a iso, a música é gratuita, as descargas ilegais, se un quere pode ter o seu cantante favorito, a súa película favorita, en segundos prácticamente, non? Non todo o contido publicado en internet é libre. Parece que o que temos é liberdade de acceso a estes contidos, non en moitísimos casos, pero iso non quere decir que poidamos facer o que queiramos con el, con estes contidos. Eso que realmente significa a palabra liberdade. Cando accedemos a un contido en internet, moitas veces pode estar suxeito a dereitos de autor, e polo tanto que non temos o dereito a modificalo, a distribuílo ou a facer uso indiscriminado sen permiso do seu autor, non? Polo tanto, non todo é libre. Outra cousa é que todo sexa ou moitos contidos sexan accesibles. Temos que ser conscientes de que detrás de un produto, calquera que sexa, un disco, unha película, hai traballo de persoas, non? E temos que ser conscientes diso cada vez que descarguemos algo de xeito ilegal ou alegal, non? Eu recomendaría un momentiño de serenidade, de pensar un pouquiño antes de descargar algo e saber que podemos estar provocando, non?